Bos días. Iniciamos pleno do Consello Municipal da Muller que se realiza no sitio simbólicamente máis importante da cidade que é o pleno do Concello de Vigo. E o iniciamos en un momento tan notable, tan importante da política e do que está a suceder no mundo e con un eslogan certamente excepcional e significativo. Libres, fortes, unidas. 8 de marzo, Día Internacional da Muller. E eu, como alcalde da cidade, quero vos dar a todas a benvida a este pleno, ocupando os sitios que por dereito vos corresponden, pero trazando o momento no que vivimos. Porque este pleno se cadra máis contido, máis profundidade, e en un momento máis importante que nunca. Porque está habendo retrocesos importantes no ámbito da igualdade, do feminismo e incluso da forma progresista de entender o mundo. Seguramente era impensable fai non moitos anos que estuveramos a vivir o que está sucedendo en este momento. Os retrocesos no ámbito de igualdade, os ataques directos en contra o avance da igualdade e do feminismo, unha forma de ataque a unha evolución que, mesmo sendo lenta, significaba pasos continuos na dirección correcta. E, de repente, nos encontramos con unha pared tremendamente dura diante. Ya temos que orar. É preciso e imprescindible que todo progresismo, todo feminismo afronte esta situación e o que está a suceder. Porque en formas irónicas, burlas e ataques frontales temos o reflexo de unha nova e perversa forma de entender o mundo. E está en camiño. Eu nací no ano 1946. Foi o primeiro ano de paz en Europa. E formo parte dunha xeración que non viviu ningunha guerra global, guerras locales sí, pero guerras globales ningunha. E hoxe temos guerra e retroceso. Guerra e retroceso. Con unha das grandes potencias do mundo involucrado en unha guerra contra un país cativo e que busca a súa liberdade. E señalaba unha senda de alarma importantísima. Pero inmediatamente acaba de aparecer fai un mes o retroceso máis importante na forma de entender isto que hubo en toda a miña vida. Porque é certo que o avance foi lento e que tardou en arrancar. E é certo que pasaron moitos anos sin que se progresara, pero neste momento estamos en un retroceso tremendo, casi que impensable. E por iso este pleno é tan notable e tan importante. E este pleno aquí en Vigo, pero seguramente tantos plenos en tantas cidades que poden compartir o que vos, o que nós significamos en este lugar e en este momento, temos que unir forzas. E temos que centrarnos na confrontación co que gravemente está sucedendo. Porque ou lle facemos frente ou non hai quen os pare. Ou lle facemos frente ou non hai quen os pare. Isto é o Concello de Vigo. No ano 36, daqui simbólicamente, era outro edificio. O entón alcalde Martínez Garrido foi arrebatado do seu sitio e asesinado. E con el, concelleiros. E con el xentes que loitaban pola liberdade. Estamos en un momento de retroceso que marca na dirección do fascismo. E os progresistas temos que unirnos, e os feministas e as feministas temos que unirnos en este proceso de loita aberta, porque vai a ser unha loita aberta. É dura, é difícil. E se nos vai a atacar por ser feministas e por ser libres, fortes e unidas.
Por iso, quero sinalar a importancia desta reunión e quero sinalar un xesto en esta dirección. No día da Reconquista faremos a homenaxe ás xentes, mulleres, homes, colectivos que loitan en favor da cidade e en favor dos valores desta cidade. Pois este Consello vai a ser vigués distinguido, viguesa distinguida neste caso. Vamos a nomear a este Concello viguesa distinguida e recibiredes o galardón máximo que ten esta cidade. O galardón do recoñecemento da democracia polo o noso traballo como feministas, como loitadoras pola igualdade e loitadoras pola liberdade. E celebraremos xuntos o recoñecemento e o fortalecimento en todo o que podamos. E o día de loitar non remata nin é solo o 8M. Son 365 días ao ano. E 365 días é a repetición un día tras outro da nosa vocación e da nosa vontade, da nosa forma de entender a sociedade e os movimentos igualitarios que xurden na sociedade. Así que os meus parabéns, o meu recoñecemento no nome de a cidade. O pleno se inicia, preside a presidenta do Consello, a presidenta ad hoc, a responsable da área global do Concello, primeira teniente alcalde do Concello de Vigo. Carmela Silva, teu o sitio. Un placer. Bueno, bo día a todas que nos acompañades neste pleno específico do Consello Municipal da Muller con motivo da conmemoración do 8 de marzo, Día Internacional da Muller. Eu que agora vou a presidir o pleno, é unha tradición que deberíamos manter sempre e que este pleno este presidido por unha muller, que ocupemos os espacios de poder, de visibilidade. Fai 50 anos as mulleres arrebatáronnos a posibilidade de exercer poder político e o recuperamos coa democracia, pero queda moitísimo camiño por percorrer tamén no poder, na capacidade de decisión. E, polo tanto, que hoxe estén aquí representado o movemento feminista, mulleres que loitan cada día polos dereitos das mulleres, lle dá unha enorme dignidade a este salón de plenos municipal. Eu síntome orgullosísima de todas e cada unha de vós, aínda que non compartamos posicións políticas, pero sí que digo alto e claro que todas as mulleres que hoxe aquí están representando a cidadanía viguesa compartimos unha loita férrea pola igualdade. Así que eu síntome de verdad tan privilexiada de poder presidir este pleno. E considero que o recoñecemento como viguesa distinguida ao Consello Municipal da Muller era unha obriga pendente desta cidade. Fomos dos primeiros concellos de toda España en ter un Consello Municipal da Muller. A trayectoria dese Consello, pero de todas e de cada unha das mulleres que formaron parte, das que forman hoxe parte e parte da xenealoxía do feminismo. As mulleres precisamos tanto de xenealoxía. Nós somos porque outras foron e outras serán porque nós somos. E, polo tanto, gracias infinitas, gracias polo voso traballo diario a todas e a cada unha de vos. E comenzamos o pleno. Antes de darlle a palabra á concelleira delegada de Igualdade, a Ana Laura, quería agradecervos moitísimo a todos os colectivos
que escribíchedes, porque é importante tamén ter grafía, é importante que queden recollidas as nosas ideas, porque as recollerán outras, non? Forma parte tamén da xenealoxía do pensamento e, sobre todo, pola altísima calidade de cada un dos artigos que hoxe aquí ides a ler e que ides compartir con toda a veciñanza de Vigo. Así que, de verdade, gracias. Agora, polo tanto, fará a presentación a concelleira de Igualdade, Ana Laura. Grazas, presidenta. Moi bo día a todas e a todos. Hoxe toca que as mulleres ocupemos este salón de plenos. Somos o único concello de Galicia no que se fai este pleno específico do Día da Muller, no que o Consello Municipal da Muller forma parte deste pleno. E o facemos porque queremos situar a igualdade no centro das reivindicacións políticas. O 8M non é un día para conmemorar. As mulleres non temos nada que conmemorar. É un acto de reivindicación. É un acto de poñer en riba da mesa todas aquelas cuestións que aínda nos quedan por acadar. Fai 30 anos, na Conferencia Mundial sobre a Muller organizada pola ONU en Beijing, marcáronse todas as reivindicacións que levábamos as mulleres facendo dende había séculos. Acadáronse grandes avances. Aprobáronse normas e actuacións políticas derivadas daqueles acordos que puseron en riba da mesa todas as mulleres do mundo. Pero aínda nos queda moito por acadar. Aínda hai demasiadas demandas da senda feminista que están sen conquerir, o que significa que non hai unha democracia plena, xa que a metade do mundo non ten todos os dereitos que lle corresponden. Hai que erradicar a violencia contra as mulleres. Hai que redistribuir de forma equitativa os cuidados. Hai que lograr o liderazgo paritario das mulleres nas tomas de decisións. Hai que poñer fin á brecha salarial e conquerir os dereitos económicos para todas as mulleres do mundo. Hai que loitar contra os discursos de odio e os retrocesos políticos. Todavía non temos un acceso a unha xustiza que teña perspectiva de xénero e temos que seguir loitando contra a prostitución e a trata de mulleres e conquerir a abolición da prostitución e tamén loitar contra o uso dos corpos das mulleres como mercancía e garantir todos os nosos dereitos sexuais e reproductivos. Diso imos falar hoxe aquí neste pleno, das reivindicacións feministas que estamos a reclamar as mulleres. E sairemos ás rúas. Sairemos unha vez máis a poñer voz á desigualdade, a poñer voz a aquilo que reclamamos, as causas xustas que nos permitirán vivir en sociedade igualitaria, onde ninguén teña que sufrir injustizas, violencias, desigualdades, maltrato ou agresións. Así que, compañeiras, neste pleno do Concello de Vigo, as mulleres alzamos xuntas a voz, unha voz clara e nítida de reivindicación. Estamos aquí para xerar conciencia política na sociedade fronte a todas as desigualdades que padecemos polo feito de nacer mulleres, polo feito de que o noso sexo é muller. E agora sí, vos toca a vos tomar a palabra, vos toca todas as entidades que formades parte deste pleno municipal da muller, deste Consello. E a primeira en facelo vai a ser Luz Iglesias Herrero, da Asociación Viúvas Demócratas, baixo o título A situación económica das mulleres, a pobreza e a inclusión social. Bos días. Para que as mulleres teñan liberdade persoal, Virginia Woolf en 1928 propuso: démoslle un cuarto propio e 500 libras ao ano. Daquela, ter un espazo de seu era algo alleo a calquera muller que non pertenecía ás clases máis adiñeradas. E hoxe podemos decir que sigue igual. E 500 libras en 1928 era o mínimo para vivir con certa dignidade. Hoxe, esas 500 libras equivalerían a 32.000 euros. Lamentablemente,
esta cantidade está moi lonxe dos 10 ou 12.000 euros anuais que poden cobrar un gran número de pensionistas, tanto de viuvez como non contributivas. Lembremos que estas non superan os 8.000 euros anuais. Outro grupo de mulleres en situación de pobreza son aquelas que, aínda que estén en fase laboral, perciben o salario mínimo ou inferior, por non poder completar a xornada. E isto a que é debido? A cuidar dos seus fillos ou dos seus maiores. Os seus ingresos apenas cobren parte das súas necesidades básicas. Polo tanto, podemos decir que a imaxe da pobreza é a dunha muller maior que non tivo unha vida laboral remunerada ou a dunha muller cabeza de familia monoparental con traballos inestables e mal pagados. Xa sabemos que as mulleres que teñen cargas familiares atopan grandes dificultades para compaxinar estes cuidados co seu acceso a traballos de longa duración. Incluso teñen que facer malabares para combinar o tempo cando teñen que acudir a unha entrevista de traballo. E non esquezamos a necesidade de formación que dinamiza a súa carreira. É un círculo do que non poden escapar. Como non poden traballar, non teñen cartos. E como non teñen cartos, non poden pagar unha axuda de cuidados e poder dedicar tempo ao traballo e á formación. Nas loitas sociais, a maior parte da visibilidade recaeu nos que tiveron tempo para dedicarse a elas e os cartos para apoialas. Se tens máis tempo e cartos, podes involucrarte máis neste activismo e, polo tanto, no que se demanda, se reclama e se consigue. Moitas mulleres non asisten a estas folgas e manifestacións porque necesitan o soldo. As mulleres están sobrerepresentadas no traballo informal, estacional, a tiempo parcial e de baixos salarios. As desigualdades de xénero no mundo laboral e no traballo de calidade tradúcense nunha brecha no acceso ás prestacións de protección social que se adquiren a través do emprego, como as pensións, as indemnizacións por desemprego ou a protección da maternidade. Todos sabemos que temos que priorizar a educación. Este século XXI require un desenvolvemento profesional continuado en liña con ritmo das rápidas transformacións tecnolóxicas. O poder feminino é esencial para construir sociedades máis xustas, equitativas e prósperas. Cando as mulleres teñen acceso á educación, a un emprego digno e oportunidades de liderado, non só melloran as súas vidas, sino que tamén contribuyen significativamente ao desenvolvemento social e económico das súas comunidades. Unha vez máis temos que seguir reclamando medidas para reconvertir esta imaxe de pobreza e exclusión social. Vou enumerar algunhas. Primeira, mellora dos salarios mínimos e pensións. Segunda, medidas sociais de conciliación da vida laboral e de cuidado dos fillos. Terceira, solucións habitacional en forma de alugueres reducidos en función dos ingresos de cada colectivo. Cuarta, ampliación dos servicios asistenciais a través do traballo regulado, que ademais suporía a creación de numerosos postos de traballo. Quinta, mellorar a atención sanitaria, incluindo aqueles servicios como odontoloxía ou adquisición de lentes dos que non poden gozar as mulleres con baixos ingresos. Sexta, e non menos importante, mellorar o acceso á cultura e ao lecer de calidade para promover a saúde mental e emocional das mulleres. O verdadeiro empoderamento está ligado ao diñeiro, o diñeiro que nos permite a liberdade e a independencia para pensar, decir e facer. Emulando a Luther King, digo, teño un soño, que as mulleres participen por igual no traballo digno e na protección social e se beneficien deles. Que accedan aos mercados e teñan control sobre os recursos, sobre o seu propio tempo, as súas vidas e os seus corpos.
e que gocen de máis representación, capacidade de acción e participación real na toma de decisións económicas a todos os niveis, dende os fogares hasta a institucións internacionais. Esta é a nosa meta. Esta é a nosa esperanza. Gracias. Moi ben, pois agora é o turno da Asociación Mulleres Nacionalistas Galegas, que baixo o título A prostitución, explotación sexual e a trata de mulleres e nenas ten a súa palabra dona Luisa Campos. Gracias. Hola, bo día a todas e todos. Falar hoxe de prostitución é falar dunha industria criminal que ten como materia prima os corpos das mulleres e nenas, onde se reproduce e practica a violencia machista, erotizando a posesión de sumisión das mulleres. Unha industria que non dubida en aplicar as novas tecnoloxías para captar as máis novas e facilitar o consumo de mulleres e nenas con novos formatos. Falar hoxe de prostitución é falar de escravitude do século XXI e, como sucedía en séculos anteriores, que calquera persoa coa pel negra podía ser susceptible de acabar como escravo ou escrava. Así, todas as mulleres e nenas somos susceptibles en acabar prostituídas. Chega con que se dean as condicións para que suceda. Esta industria, na súa maior parte ilegal, ten o reto de converterse en legal para superar unha das súas maiores dificultades, que é o branqueo de capitais que proveñen da explotación dos corpos das mulleres e crianzas. Unha industria que ten un grande nicho de mercado porque o 40% dos homes do Estado español foron, nalgún momento, ou son, na actualidade, puteiros. Son homes que comparten a idea de que poden acceder ao corpo das mulleres sin que elas os desesen, aínda que estean baixo os efectos do alcohol e as drogas, sexan ou non víctimas de trata, que estexan en situación de pobreza e desamparo, se foron captadas en situación de vulnerabilidade en países empobrecidos ou en países en conflito. Os puteiros son homes que asumen a deshumanización das mulleres, naturalizan a violencia e asumen o abuso, a violencia e o dominio como dereitos de consumidor. O dereito sin o desexo das mulleres e só co consentimento non probado, pero pagado con billetes, a penetrarlas por todos os orificios. O dereito a acceder ao corpo dunha muller en grupo, en manada. O dereito a ouriñar, defecar, cuspir sobre o corpo das mulleres. O dereito a asfixialas, a palizalas, mutilalas. Eles teñen dereito como consumidores a elexir. Elas só poden esperar a ser elexidas para sobrevivir. Non é difícil intuir que a violencia sexual non vai desaparecer, senón mesmo seguirá a aumentar, se a pornografía erotiza entre os mozos e homes a violencia contra as mulleres chamándolle sexo. Podemos ter unha venda diante dos ollos, pero seguiremos a ser testemunhas de que, pese ás medidas institucionais que conquistamos ou que vayamos ampliando en relación á violencia machista, se non tocamos o sistema prostitucional e a pornografía, esa violencia mesmo se acrecentará. A relación entre prostitución, pornografía e violencia está máis que constatada. Entre o 85% e o 90% das mulleres e nenas prostituídas sofreron agresións sexuais, violación, pederastia, etc., antes de se incorporar ao sistema prostitucional. E unha vez dentro do sistema prostitucional, un 92% sufren acoso sexual e violencia explícita. Do 62 ao 72% violación e un 25% intentos de suicidio.
Non podemos aceitar os argumentos que se basean nas opcións individuais, na liberdade de elexir fronte a fenómenos sociais que están alimentados por industrias do crimen organizado, fundamentadas na desigualdade, na pobreza e na violencia. Na prostitución e na pornografía, o consentimento e a libre elección fican fagotizados. Os estudios feministas definen claramente a prostitución e a pornografía como dúas institucións patriarcais onde se reproduce a violencia machista directamente nos corpos das mulleres e nenas prostituídas, pero tamén a violencia simbólica sobre o resto das mulleres e nenas. A industria da explotación sexual desde a década dos 90 acadou dimensiones nunca vistas, convirtiéndose xunto ao tráfico de armas e drogas na actividade máis lucrativa da economía criminal. Un sistema onde os prostituidores e puteiros exercen violencia sexual, física e psicolóxica contra as mulleres e nenas, e son invisibles e impunes. Un sistema onde os proxenetas aplican métodos criminosos para manter e ampliar as súas redes de negocio. Desde o Consello Municipal da Muller temos feito campañas para a eliminación de cartelería e anuncios que reforzaban os roles de xénero facendo das mulleres obxetos, conseguindo, por exemplo, eliminar a publicidade de prostíbulos que inundaba a flota de taxis da nosa cidade. O activismo abolicionista da prostitución está máis vivo ca nunca, reivindicando unha lei abolicionista que remate coa escravitude sexual das mulleres e das nenas. Unha lei que non será fácil nin de aprobar nin de implementar, como pasou xa hai 155 anos coa Lei da Abolición da Escravitude de 1870 no Estado español, que supuso o primeiro paso para a desaparición do comercio de escravos e escravas. Sigamos traballando para facer de Vigo un concello abolicionista. Pois agora é o turno da Asociación de Mulleres Dorna, baixo o tema da violencia de xénero. Ten a palabra dona Rita de Melo. Bos días a todas as persoas reunidas. O tema polo que desde a iniciativa de Dorna nos decantamos a falar hoxe aquí é o da violencia de xénero. Sabemos que é un tema moi manido e reiterado, pero, por desgracia, temos que seguir falando del, porque a lacra continúa e ata aquí parece que non máis violencia se cabe. Continúa sen dar acougo esa sangría constante de mulleres asasinadas polas súas parellas e crianzas tamén asesinadas ou que quedan órfas ou con traumas para toda a súa vida. Vou analizar o tema, pero sendo breve na exposición. En moitos fogares, a violencia contra a muller está normalizada ou casi invisible, o que fai que as víctimas non sempre reciban o apoio necesario. É bastante común que as mulleres non denuncien os abusos debido ao medo, a dependencia económica, ou tamén a falta de confianza nas institucións ou estigma social. Voume centrar máis nos barrios do meu entorno, dos que coñezo, pero a mesma violencia se respira e se repite en todos os barrios de todas as cidades. A violencia contra a muller preséntase de diversas formas. Violencia doméstica. Moitas veces o entorno familiar pode ser un dos espazos máis perigosos para moitas mulleres, con altos índices de violencia física e emocional.
Esta violencia tende a perpetuarse cando os recursos para as víctimas son escasos ou non teñen acceso a eles. O acoso polas rúas. As mulleres solen ser víctimas de acoso nas rúas, nas festas, etc. Algo que moitas veces se minimiza, pero ten un grande impacto na súa liberdade de movimento e benestar psicolóxico. Os factores socioeconómicos nos fogares máis empobrecidos, as mulleres están máis expostas a situacións de violencia debido á precariedade económica, o desemprego e a marxinación. Falta de resposta institucional. A pesar de que existen leis que protexen as mulleres, moitas veces non se executan adecuadamente. Sabemos a ciencia certa que moitas mulleres non denuncian os abusos porque non confían en que a policía ou as autoridades lles proporcionen a axuda que precisan. É moi importante que se promovan campañas de concienciación, educación sobre igualdade de xénero e servicios de apoio accesible para as mulleres en cada barrio da nosa cidade. As solucións efectivas precisan dun enfoque que incluya a todos os sectores da comunidade, institucións, familias, veciños e redes de apoio. Tamén engadir que a día de hoxe temos que facer maiores diagnósticos sobre a realidade actual, analizar as distintas formas de violencia contra as mulleres, incluindo a que se exerce a través das redes sociais, a violencia vicaria ou a que producen os ámbitos laboral e familiar. Quero tamén analizar outra forma de violencia, a sociedade que sufren as mulleres maiores nos nosos barrios. E, sobre todo, falo do meu barrio de Coia, onde hai moitas mulleres maiores, moitas mulleres viúdas, moitas mulleres que viven completamente en soidade. Falo aquí do abandono que viven a diario, porque tamén iso é unha forma de violencia. Denunciar que se precisan máis centros de maiores, económicamente asumibles, porque a día de hoxe é unha auténtica estafa o que cobran nas residencias de maiores, residencias que os gobernos ou as institucións que correspondan teñen que supervisar máis a miúdo, ver que estas persoas por nos queridas están en condicións dignas e ben cuidadas. Ver que pasan os días da vellez acompañadas, atendidas e queridas. Debemos poñer os medios e denunciar ante quen proceda o desinterés por esas mulleres que no final da súa vida senten que están desaixadas, de lado dos gobernos que tiñan que velar por elas, despois de deixar a pel durante toda a súa vida, a prol da familia e a sociedade. Esta tamén é violencia de xénero, porque será de sufrimento. Bo día. Pois agora é turno da Asociación Escola de Mulleres Solidarias, que baixo o lema As novas misoxinias ten a palabra dona Ángeles Arias. Bo día, 8 de marzo. Misoxinia é a actitude de rexeitamento, aversión, desprezo cara ás mulleres. É inimigo a todo o feminino. O sexismo e a misoxinia, lonxe de desaparecer, materialízase na negación da discriminación das mulleres, na falta de apoio nas políticas de igualdade. O novo sexismo é tradicional, é sutil, é unha nova forma de actuar. Temos, por exemplo, a misoxinia xudicial.
é a reacción misóxina neste ámbito, é unha violencia institucional, é unha guerra contra o feminismo, negativa a xulgar as violacións como un crimen contra a liberdade sexual, rexeitamento a recoñecer e correxir a prevalencia das agresións sexuais a menores por parte das familias destes. As agresións e as discriminacións non disminúen, néganse e disimúlanse. A violencia de xénero é a exercida polos homes, que consideran as mulleres da súa propiedade. A nova misoxinia é a mesma discriminación antiga sobre novas maneiras cubertas, todas elas baixo o manto da igualdade. É o neomachismo do que fala Miguel Lorente, mudar todas as apariencias para que nada mude. Nesta sociedade onde hai unha cultura de poder do home, aparéntase a igualdade entre homes e mulleres. É un obxectivo conquerido nesta sociedade. Dice que a Lei Orgánica do 2004, tan importante, foi aprobada por unanimidade, mas esquecen que ata 2008 o Tribunal Constitucional avalou a constitucionalidade desta lei por 7 votos a favor e 5 en contra. Por iso non foi por unanimidade. O uso sexista da linguaxe é ideolóxico, o masculino universal. A invisibilización das mulleres traducida á vida cotiá é un arma ideolóxica. Por exemplo, a palabra feminicidio no dicionario da RAE pon asasinato dunha muller por razón de sexo, de seu sexo, no ano 2014. Tardou 40 anos en incorporar o termo, pero o fixo mal. O feminicidio non se refire ao sexo, senón ao xénero. O feminicidio é o horror misóxino cara ás mulleres. A nova misoxinia negacionista está desenvolvendo o discurso que todos homes e mulleres, crianzas, persoas maiores, homosexuais, bisexuais, sofren violencia. Polo tanto, o termo violencia de xénero é artificial. O din os negacionistas, os conservadores e os progresistas. Na Wikipedia e na RAE pasa o mesmo, son negacionistas, representan a nova e bella misoxinia, aliadas do poder masculino. Quenes teñen o poder, según Celia Amorós, son os que dan nome ás cousas. A violencia chamada doméstica esconde a finalidade da violencia de xénero, a sumisión, as mulleres sin distinción de idade, cultura, nacionalidade, raza ou religión. É pretender esconder a desigualdade, é a hipocresía social e política. Todo o mundo di que está contra o machismo, mas milleiros de persoas, por exemplo, nun estadio, gritan sin ningún pudor puta a unha muller vítima dun xogador de fútbol. É posicionarse a favor da violencia de xénero claramente. Despois temos o silencio, mandato masculino para as mulleres, prohibición de ter coñecemento, de ler, de escribir, de crear, de falar en público, como lle ocorreu a María Moliner, unha académica sin cadeira, pese a facer un dicionario porque ela non desexaba un dicionario calquera, onde a palabra liberdade non fose mutilada. Para moitas mulleres no mundo, alzar a voz lles costa a vida, frivolizar como fai a nova misoxinia cos dereitos das mulleres é infame. Malala era unha rapaza sin futuro, conseguiu ter vida propia e futuro. Pero, sin embargo, Ana Orantes nunca, cando atreveuse a falar, morreu asasinada ou contar os malos tratos. Era a voz que non se quería oír, unha voz que avergoñaba a unha sociedade que non quería saber. Seu asesinato provocou unha oleada e unha revolución legislativa. Na nova misoxinia hai unha invitación ao silencio. Nas redes sociais, o moving verbal, son os medios de comunicación, entre eles, útil para controlar, vixiar, presionar ou desprestixiar, aproveitando o anonimato. Os que defenden na teoría que os homes e mulleres temos os mesmos dereitos e vivimos nas mesmas realidades, que os obxectivos xa están logrados, que o patriarcado xa non existe, é unha cegueira de xénero que deslegitima a loita pola igualdade. Facer como se non existíramos. A nova misoxinia ten máis recursos, por exemplo, a libre elección, din, que non é tal como se non existise o poder do home de discriminación. O negacionismo xenera falsos discursos
e mudos conceptos. Fálase de consentimento para o exercicio da prostitución, do uso do velo ou de ventres de aluguer, mas cando existen a necesidade non hai liberdade, hai explotación. O argumento do consentimento é un exercicio de cinismo. A misoxinia é impune. Hai unha reacción, resurden os integrismos relixiosos, os dereitos sexuais se ven cuestionados, o dereito ao aborto, leis que defenden a igualdade e non se cumplen, milleiros de mulleres maltratadas, asasinadas e a misoxinia continúa. O desprecio e mensaxe da ultradereita, adoctrinamento social, campañas manipuladas dirixidas á xuventude, negacionismo da violencia, que din é un invento ideolóxico. Hai un freo á igualdade. Existe un movimento de homes que organizan, ideologizan súa misoxinia, están conectados en foros, intercambian información e anímanse entre eles, culpabilizan as mulleres da súa falta de relacións sexuais. As conversas en webs e foros caracterízanse por unha profunda desconfianza e cun odio expresado abertamente nos denominan femoides, abreviatura de humanidade feminina. Non nos consideran humanas, eles son os machos beta e propoñen un alzamento que nos levaría a un novo sistema social na que eles mandarían. Non faltaría máis. En internet hai un mundo misóxino, hai acoso e nos queren expulsar das plataformas. Non temos espazo público. Hai unha contrarrevolución antifeminista. O mundo virtual libre de mulleres. Debido ao anonimato, o movimento é moi extremo. Cheo de odio, máis machista e máis de dereitas. O punto en común é negar o dereito noso, a autodeterminación sexual e incluso hai propostas de legalizar as violacións. Dito todo isto, as mulleres aspiramos a erradicar a violencia de xénero, a discriminación, a insuficiencia de participación na toma de decisións, a compartir espazos, a acabar coa brecha salarial. Xa é hora de que deixemos de creer nos mitos e ideoloxías dogmáticas que defenden que a desigualdade é natural e histórica. Temos que solucionar o tema dos coidados. Podemos rematar coa misoxinia se actuamos. Temos que rematar co silencio, coa falsa igualdade. A obediencia non garanta a supervivencia. A rebeldía é a que nos dá ilusión. Co rexeitamento activo aspiramos a unha vida digna. Moitas grazas. Pois agora é o turno da Rede de Mulleres contra os malos tratos, que baixo o tema a imaxe estereotipada das mulleres difundida a través dos medios, ten a palabra dona Obdulia Veiga. Imos a chamarlle escarnio dunha denunciante. Case 200.000 mulleres denunciaron no 2023 ser vítimas de casos de violencia de xénero en España, segundo o Consello Xeral do Poder Xudicial. Ese mesmo ano, as forzas de seguridade rexistraron preto de 22.000 delitos sexuais, segundo o Ministerio do Interior. Moitas delas preguntaránse probablemente agora que reparación lles pode ofrecer a xustiza tras ver o vídeo do indignante interrogatorio do xuiz Adolfo Carretero á actriz Elisa Mouliá, tras denunciar esta por agresión sexual ao exdiputado Íñigo Errejón. O dano profundo ao escoitar preguntas como non sería que vostede si quería algo con este señor? Ou vostede díxolle que parase? Moitas futuras vítimas cuestionaránse se merece a pena presentar unha denuncia e ter que verse nesta situación. O vídeo de interrogatorio a Mouliá, infiltrado a varios medios, retrata un xuiz que, máis alá da súa linguaxe ou da súa evidente falta de empatía cunha muller que comparece como a denunciante nun grave delito contra a súa liberdade sexual, perpetúa os peores estereotipos e o cuestionamento ás denunciantes destas agresións.
un interrogatorio inquisitorial que carece de sentido nesta fase inicial do proceso contra Íñigo Errejón, resultaría máis propio o fin do abogado defensor que do xuiz que supón debe lanzar luz sobre a causa e facer xustiza. Sobre todo, lanza unha imaxe que pode disuadir a moitas mulleres de presentar unha denuncia formal, o mellor camiño para que se faga xustiza nun Estado de Dereito ou de declarar contra o seu agresor si van a ser vitimizadas ou cuestionadas desta maneira. No 10% dos casos de violencia machista denunciados no 2023, a vítima renunciou a declarar, unha porcentaxe que se mantén estable nestes últimos anos. Algo falla na xustiza española se, a pesar dos innegables avances das políticas feministas tamén no ámbito judicial, as mulleres seguen desconfiando dos procedementos institucionais e, en algúns casos, acaban tendo como opción denunciar de forma anónima nas redes sociais as agresións sexuais que sofren. O CGPJ abriu unha investigación que pediría amparo polas críticas hasta recibir miles de queixas pola súa actuación. O desenvolvemento deste trámite que o Poder Judicial, presidido por primeira vez por unha muller, na que apenas hai precedentes de sanción por este tipo de comportamento, o CGPJ mostrou por agora máis interés en criticar a filtración do vídeo que na propia actuación do xuiz. A filtración serviu para mostrar á sociedade o que demasiadas mulleres siguen tendo que soportar nos tribunais. Nestes días tamén asistimos ao xuicio levado a cabo contra Luís Rubiales, onde queda claro a prepotencia que, debido á súa posición social, el era o jefe de Jenny Hermoso, onde se amosa a levedade das penas, según quen sexas nesta sociedade patriarcal. Son moi importantes as redes sociais, a comunicación que se faga dos feitos dende todo tipo de medios, prensa escrita, radio, televisión, etc., para facer visibles estes feitos. Aquí en Vigo, en toda España, están a ocurrir feitos igual de sangrantes e tortuosos contra as mulleres, que, ao non ser visibilizados polos medios de comunicación, parece ser que non existen. Dende a rede, levamos anos denunciando estas injustizas. Facemos unha chamada desde esta tribuna para que se sigan escoitando as voces das mulleres anónimas que non teñen a repercusión mediática que teñen os casos citados anteriormente, pola súa situación social. Tamén unha chamada aos diferentes medios de comunicación para que a difusión e exposición das noticias, a forma de detallalas, sexa como mínimo veraz para non volver a revictimizar as mulleres. Moitas gracias e feliz Día da Muller. Pois agora é turno da Asociación Feminista Redeiras, recentemente tamén incorporada a este Consello Municipal da Muller, que baixo o lema Dereitos Sexuais e Reproductivos ao Aborto, ten a palabra doña Iria Bragado. Estefanía Rodríguez, perdón. Hola, bons días a todas. Redeiras é unha asociación feminista que persegue a igualdade real e efectiva entre mulleres e homes para garantir o pleno desenvolvemento das persoas nunha sociedade libre e igualitaria onde non exista discriminación negativa por razón de sexo, defendendo a senda feminista na que se atopa a loita contra calqueira tipo de opresión e violencia contra as mulleres e nenas en base ao seu sexo. Os dereitos sexuais e reproductivos das mulleres e das nenas sempre estiveron coartados na sociedade debido á opresión que sufrimos en base ao noso sexo. Dereitos tan básicos como acceder á información e servicios de saúde sexual e reproductivos de calidade, incluindo a contracepción, elixir se deseso casarme,
cando e con quen, decidir se quero ter fillos e cantos quero ter, incluindo poder interromper un embarazo non desexado, vivir libres de violencia e prácticas que buscan dominar o meu corpo e a miña sexualidade, como a hipersexualización, a violencia sexual, a mutilación xenital, os matrimonios forzados, a violencia obstétrica ou a explotación sexual e reproductiva que nos queren vender como traballos dignos. Centraremos hoxe o noso discurso en 3 temáticas que nos parecen primordiais para a liberdade sexual e reproductiva das mulleres en España. Un país que se supón do primeiro mundo, pero onde moitas, senón todas as violencias citadas teñen lugar. O aborto é un dereito fundamental para as mulleres, xa que permite o control sobre os nosos corpos e decisións reproductivas. A legalización do aborto busca garantir a igualdade de dereitos e a nosa autonomía. Non obstante, a obxección de conciencia do persoal sanitario segue sendo un obstáculo para moitas mulleres, facendo pouco accesible o aborto en algunhas rexións. A Lei de Saúde Sexual e Reproductiva e Interrupción Voluntaria do Embarazo aprobada hai 1 ano e medio establece a creación de rexistros de obxectores de conciencia nas comunidades autónomas. Porén, ata a data, só 5 das 17 comunidades implementaron estes rexistros, entre as que se atopan Cataluña, Illas Canarias, La Rioja, Murcia e Cantabria. Actualmente, non hai datos específicos sobre o número de profesionais sanitarios que exercen unha obxección de conciencia en Galicia. A falta dun rexistro oficial impide coñecer precisamente a magnitude deste problema. A maioría das interrupcións voluntarias do embarazo realízanse en centros privados debido á falta de servizos disponibles na sanidade pública. Nalgúnas cidades, a pesar de existir hospitais públicos, o elevado número de sectores de conciencia obriga as mulleres a acudir a clínicas privadas ou a irse fora do seu municipio. A aplicación deste rexistro é esencial para coñecer a distribución de profesionais obxectores e non obxectores, o que permitirá ás autoridades sanitarias planificar e organizar de xeito eficiente a prestación destes servicios. Polo tanto, demandamos o cumprimento da lei existente para garantir o acceso a este dereito en condicións de equidade respecto á autonomía reproductiva das mulleres. Outra forma de violencia reproductiva é a violencia obstétrica, que se define como a atención deshumanizada e abusiva que experimentan algunhas mulleres durante o embarazo, o parto e o posparto. Aínda que non hai estatísticas específicas para Galiza, un estudo realizado en España no ano 2021 revelou que o 67,4% das mulleres informaron de sufrir algún tipo de violencia obstétrica, xa sexa verbal, física ou psicoafectiva. Algúns dos exemplos máis comuns inclúen a realización de procedementos sen consentimento informado, como episotomías, cesáreas ou inducións ao parto, sen que a muller dese o seu consentimento de forma clara e voluntaria. A falta de respecto pola autonomía das mulleres como a descualificación das decisións das mulleres sobre o seu propio corpo, ignorando as súas preferencias sobre o tipo de parto, a administración de medicamentos ou a presenza de acompañantes no proceso. Procedimentos dolorosos sen un alivio adecuado, como o uso de fórceps sen anestesia ou con nulas opcións para o manexo da dor durante o parto, entre outros. Este fenómeno afecta a mulleres de diversas idades e contextos e ten repercusións psicolóxicas e emocionais a curto, medio e longo prazo. A loita por erradicar a violencia obstétrica céntrase en garantir un trato respectuoso, digno e baseado no consentimento informado. É esencial que as autoridades sanitarias e as institucións públicas recoñezan a violencia obstétrica como unha forma de violencia por razón de sexo e adopten medidas para erradicala, garantindo unha atención respectuosa e digna para todas as mulleres durante o proceso reproductivo. Por último, queremos abordar a gran problemática que supón a explotación reproductiva. Este proceso implica unha desigualdade e violación dos dereitos humanos. Un dos principais problemas é a mercantilización do corpo das mulleres, especialmente nos contextos de vulnerabilidade. Aínda que en España está prohibido, hai quen acude a países onde a xestación surrogada é legal, como Estados Unidos, Ucraína ou Canadá. As condicións nas que se realiza esta práctica implican contextos precarios, onde o noso corpo é visto como unha mera ferramenta para producir bebés para outras persoas. As mulleres seguen a ser as que asumen os riscos físicos e emocionais do embarazo e do parto. Os nenos nados mediante explotación reproductiva foron sometidos a diversos estudos que tratan de avaliar os posibles impactos psicolóxicos e emocionais deste procedimento.
Aínda que a investigación está en curso, algúns dos problemas psicolóxicos máis comuns inclúen dificultade para establecer unha identidade e conexión adecuadas coa nai, problemas de vinculación e apego e conflictos de pertenza. Aínda que en España está prohibida a xestación subrogada, existe un baileiro legal polo que se permite a entrada e rexistro de bebés comprados. De feito, no ano 2023, o Ministerio de Exteriores rexistrou un total de 146 criaturas só entre xaneiro e xullo dese mesmo ano. Exiximos que o Estado participe e protexa as mulleres e os menores contra esta barbarie reproductiva, non permitindo o seu rexistro legal. A discriminación que sufrimos as mulleres basease no noso sexo, polo que facer respectar os nosos dereitos reproductivos non só é un dereito fundamental, senón que é un fundamento esencial para construir un mundo pacífico, igualitario e próspero para poder ser cidadás de pleno dereito. Viva a loita das mulleres, se tocan a unha, respostamos todas. E agora sí, para finalizar, é o turno da Asociación Feminista Asturias, que xunto coa Asociación Feminista Redeiras tamén é a nova incorporación deste ano do Consello Municipal da Muller, que vai o lema Respostas do Movemento Feminista contra o Patriarcado. Agora sí, ten a palabra doña Iria Bragado. Grazas, bo día. Hoxe, na véspera do 8 de marzo, a Asociación Feminista Asturias decide estar presente e ter voz aquí, no Concello de Vigo. Vivimos un momento na historia onde todo semella confuso e faise necesario aportar un pouco de luz a tanta escuridade e un pouco de contexto ao que acontece no feminismo. Dende hai uns 15 anos vivimos unha intromisión do patriarcado no feminismo. Din os medios de comunicación que existe unha fenda, mas nós queremos explicar que non é así, senón que o que existe é a intromisión de idearios machistas, neoliberais e individualistas. Nestes momentos, responder ao patriarcado significa organizarnos e dar de lado a quen pon por diante os desexos e privilexios masculinos fronte aos dereitos e liberdades das mulleres e nenas. Nós, que sabemos o que é loitar dende abaixo, sen axuda, poñendo horas e horas das nosas vidas a disposición da loita polos dereitos das mulleres, temos claro que esta cuestión non é unha casualidade, senón máis ben unha causalidade. Porque as feministas abolicionistas nos custa tanto aparecer en medios de comunicación, mentres que os que defenden os intereses do patriarcado e o capitalismo autoidentificándose como feministas aparecen ata na sopa? No ano 2006, Virginie Despentes publica o seu libro en francés, Teoría King Kong, onde se fai apoloxía da prostitución, convidando as mulleres a empoderarse pasando por deixarse penetrar a cambio dun billete. O libro foi publicado en inglés no 2010 e pouco despois noutras linguas como o castelán. Case ao mesmo tempo, no 2007, Beatriz Preciado, que hoxe se fai chamar Paul, e que naquel momento era parella sentimental de Virginie Despentes, publica o texto Yonki, onde reclama o uso de testosterona para mulleres como xeito de rebeldía, dicindo que grazas ao uso da testosterona sintética as mulleres podemos escapar do patriarcado. Preciado e Despentes coinciden en que todo ha de poder mercarse e venderse, incluídas as propias mulleres. Non sabemos se esas ideas eran froito dunha coincidencia espazotemporal ou dun encargo. Non temos probas, pero temos dereito a sospeitar, xa que ambos idearios poñen en dúbida as cuestións principais da loita feminista. Curiosamente, as escritoras que se publicitaron como alternativas e como antisistema reciben atención e publicidade de centos de empresas capitalistas, de medios de comunicación, de mestres de universidade. De repente, millóns de persoas se decatan de que son feministas, pois o feminismo agora defende ideais machistas e pode ser calquera cousa, menos o que é en realidade, a loita pola emancipación das mulleres da opresión patriarcal e non a reivindicación dos sentimentos e privilexios dos varóns.
Mentres que o feminismo comeza a ter boa sona, persoas que defenden a continuidade do patriarcado eríxense como os seus representantes, igual que fixeron creando supostos sindicatos de mulleres prostituídas. En 1999, en Suecia, promúlgase a primeira lei abolicionista estatal, un horizonte para as demais democracias europeas que faría perder miles de millóns de euros a traficantes e proxenetas. En 2007 aparece a web Pornhub e plataformas similares. Con internet, a prostitución converteuse en algo que xa se pode facer dende a casa, mentres postos de traballo decrecen pola robotización, a alternativa que se nos ofrece ás mulleres de clase traballadora é alugarnos, vendernos e mesmo vender tamén as nosas crianzas. Nun ambiente onde todos os días se justifica a nosa cousificación nos medios e redes sociais, onde as actrices e actores porno son mostrados como estrelas de rock, onde as e os participantes dos programas presumen de corpos tonificados e operados e mentes baleiras, as agresións sexuais, os abusos e mailos feminicidios van en aumento. Neste caldo de cultivo misóxino no que medran as nenas e os nenos do futuro. Son moitos os millóns de euros que están en xogo e nós non temos sponsors. Baixo este contexto, o pasado mes de novembro de 2024, soubemos que unha empresa cun dubidoso negocio denunciábanos e reclamábanos 30.000 euros. Esta xente perseguiunos na pasada marcha do 25N, sacándonos fotos e vídeos. Temos a certeza de que non nos acosaron porque saben que temos a razón e ven perigar os cimentos do que fan. Por este tipo de cuestións temos moi claro que a loita da que formamos parte non é unha festa e que aquelas persoas que antepoñen os desexos dos homes ante a liberdade e a seguridade das mulleres non son feministas, por máis que digan que o son. Queremos deixar claro tamén que somos contrarias ao transxenerismo e a introdución na nosa legislación española de estereotipos sexistas, converténdoos en intocables por decreto lei. Todas as persoas somos o que facemos e non o que dicimos ser. Xuntas pararemos o avance reaccionario que pretende borrar o sexo biolóxico e, polo tanto, as mulleres. E dicir que os nosos corpos de femia humana non importan para despois vendernos en anacos coa excusa de que somos persoas e non son mulleres as que se venden. As mulleres de Asturias temos claro que o patriarcado non conseguirá dobregarnos e que é preciso remarcar que hoxe os seus ideais están dentro de organizacións que se din feministas para así deter o avance da nosa emancipación. O feminismo é o único camiño que pode mudar o sistema, o único que pode establecer uns estándares éticos, uns límites humanos onde deixemos de ser unhas explotadas polos outros. Se o teu feminismo antepón os homes diante das mulleres, aí non é. Para rematar este acto, despois de escoitar as voces de mulleres feministas, valientes, conscientes de que nos enfrentamos a unha ola reaccionaria que ten moitos nomes e que é liderada por diferentes movementos, non soamente pola ultradereita, e si, é o momento de falar alto e claro, de poñer en riba da mesa a axenda feminista, a axenda das mulleres, que non defende a un colectivo, que defende a máis da metade do mundo, polo tanto, que defende os dereitos humanos aos que as mulleres temos dereito, valga a redundancia. E por eso, mañán, día 8, de novo sairemos ás rúas. E eu espero que saiamos erguendo, levantando, facendo que voen
como as de mariposas o color violeta, porque mañán é o Día Internacional das Mulleres. Mañán reclamamos o que levamos centos de anos reclamando as mulleres e que hoxe aquí estas mulleres valentes, estas mulleres que teñen coñecemento feminista, estas mulleres que saben do que falan, non só porque o viven, non só porque o estudian, senón porque son as herdeiras doutras mulleres de 4 olas de movemento feminista que foron sinalando a través do estudio e do rigor cales eran as situacións a que nos levaban a vivir en opresión. Eu vos quero dar as grazas pola vosa valentía, porque hoxe é máis difícil, increíblemente que fai 10 anos, ser feminista, feminista radical, feminista de raíz, das que van a raíz da opresión e da subordinación, da falta de dereitos que temos as mulleres. E eu mañán vou a publicar 2 artigos. Un fala de 30 anos de Beijing, que realmente creo que o temos que celebrar e máis. Deberíamos estar reclamando que houbera outra gran conferencia mundial de mulleres, onde todas as mulleres do mundo centráramos cal é a xenda feminista que temos que seguir. Pero outro, que eu sei que vai xenerar máis controversia, vai se titular Abolir o xénero e abolir a opresión. Porque hoxe está en cuestionamento o sexo das mulleres, a metade do mundo, e que o xénero é unha construción social e cultural que nos impide ás mulleres poder desenvolvernos en igualdade, con toda a liberdade, poñendo en riba da mesa que nos queda moito todavía por acadar para poder ser persoas que teñen todos os dereitos humanos garantidos. E hoxe, que se quere poñer o xénero no centro da loita é falso. Somos mulleres e por eso somos reprimidas e por eso non temos os dereitos que nos corresponden. E por eso, mulleres, hoxe, aquí, neste pleno do Concello de Vigo, todos estos artigos lidos por vós, por mulleres valentes, defensoras das mulleres. Hoxe é un exemplo a seguir. E creo que todo isto que hoxe reclamades aquí teñen que convertirse non só en normas, senón que tense convertido na prioridade política de todas as mulleres. E tamén solicitamos que os homes se sumen a esta loita, pero a nosa loita, unha loita que temos que levar adiante polo feito de nacer mulleres, porque cando naces muller, naces sabendo que a túa vida vai a ser unha vida en desigualdade. Así que, viva o 8 de maio, viva a loita das mulleres e mañán nas rúas levantando as bandeiras violetas. Grazas. Se levanta a sesión. Gustaríame que agora fixéramos todas xuntas aquí no centro, todas xuntas e tamén todos os homes que nos acompañan, que eu agradezo moitísimo os homes que están presentes tamén, que estean escoitándonos para que tomen conciencia do que reclamamos, que fixéramos unha foto todas xuntas. Grazas.